21 de maio, Día Europeo da Rede Natura. Natura 2000 é unha rede para a conservación de espazos naturais a nivel da Unión Europea. A filosofía da rede basease en que non é posible protexer as especies vivas de modo aillado sen conservar o seu hábitat, o contexto físico no cal se desenvolven. A Rede Natura confórmase a partir das achegas de dúas directivas europeas. Por un lado, a Directiva Aves, da que xorden as zonas de especial protección para aves, existentes previamente á propia Rede Natura. Por outro lado, a Directiva Hábitats, que inclúe unha serie de especies e hábitats a conservar, traspasadas ao territorio en forma de zonas de especial conservación. A Directiva Hábitats aprobouse o 21 de maio de 1992, quedando así esta data no calendario anual como Día Europeo da Rede Natura. Seguindo a mesma clave de cor, vemos unha ollada xeral á Rede Natura Europea. En marelo, as zonas CEPA, en azul, as zonas de especial conservación e en verde, os espazos e territorios que comparten ambas figuras. Vindo ao noso espazo natural, o complexo Onso Grove inclúe territorios en dúas cepas preexistentes, así como outras figuras de protección, como o Humidal Internacional de Importancia Ramsar. O complexo acolle 34 hábitats incluídos na propia directiva, 6 deles de interese prioritario, como son as lagoas costeiras e as dunas grises. Vivindo ou de paso neste espazo natural, atopamos especies incluídas na propia directiva de conservación, como son a lamprea, dúas especies de tartarugas, a saramaganta, a lontra, a toniña, o arroaz e 3 especies de morcegos. Nunca nos cansaremos de salientar a importancia dos morcegos no ecosistema e no control de pragas de insectos. Dentro dos medios catalogados están as dunas. Distinguimos entre dunas brancas, móviles, onde predomina a cor da area sobre a da propia vegetación, aínda non temos unha cobertura vegetal ampla, e distinguimos logo as dunas grises ou dunas fixas, onde xa a cobertura vegetal é maior e apenas se ve a area, a efectos de paisaxe. Compre destacar que ambos sistemas dunares fan un todo coa praia, axudando o equilibrio e a dinámica costeira da area, sendo, por tanto, unha garantía para conservar os nosos areais. As zonas salobres tamén teñen valores e especies a conservar. Temos ante nós o corazón do espazo natural, o corazón do complexo intermareal, que é precisamente a Enseada. Esta gran extensión, que con marea baixa queda na súa gran parte a vista, queda gran parte ao aire, as lamas, as areas, os fondos lamacentos, onde viven cantidade de invertebrados das que se alimentan. Ademais de peixes e especies marisqueiras, tamén gran cantidade de aves que paran, que intercalan aquí no medio das súas migracións. Tamén, en termos de plantas, imos a ter cousas interesantes como as plantas de zonas salobres, como a erva de coral, a erva salgada, e estamos agora, nesta época, temos en flor unha das xoias do espacio natural, por ser unha rareza a nivel galego. Temos o cardo leiteiro, é unha planta parasita, chanta as súas raíces sobre outras plantas desta zona salobre, comendo dela, o seu zume, a súa sal. Entón, imos ter só nestes momentos a súa flor. En toda a costa galega só está presente nesta localización, que marca ademais o seu norte, o seu límite norte de distribución. Por riba de Lisboa, en toda Europa, só imos atopar nesta localización, no complexo intermareal, dende aquí ata Castrelo, entendemos. Dende o monte da Xiradella poderemos aprezar unha visión do conxunto do espazo, vendo a Ría da Arousa, Punta Carreirón, a desembocadura do Umia, a Enseada, o sistema dunar da Lanzada e as illas de Ons e Onzeta, entre outras partes da paisaxe. Tamén as características pedras cabaleiras, resultado da erosión e de aclasado dos bolos de granito. Tamén de pedra son os restos da muralla do Castro da Xiradella, precisamente de Ciudadela derivaría o nome deste monte. Nunha das súas ladeiras atoparemos a figueira do Meco, árbore incluída dentro do catálogo galego de árbores enlleiras, polo seu valor arredor do patrimonio inmaterial sobre o axusticiamento deste personaxe. Esta árbore xa fora descrita e citada por Fray Martín Sarmiento no seu libro Viaje a Galicia.
Imos agora entrar na aula de natureza, onde nos recibirá Teresa, do equipo educativo da mesma. Ola, benvidos e benvidas á Aula da Natureza da Siradella. Este centro funciona como un punto de información e centro de interpretación deste espazo natural. Aquí ofrecemos actividades para grupos escolares e grupos concertados, rutas polo espazo natural, obradoiros, charlas. O que pasa que na actualidade, con esta situación sanitaria, co COVID-19, tivemos que modificar, reducir o aforo, e só podemos ofrecer na actualidade charlas e rutas previa reserva imprescindible e con un número moito máis reducido de participantes. O centro conta cunha sá polivalente para a proxección de audiovisuais e realización de conferencias, así como cunha exposición permanente sobre os valores do espazo natural. Consta de paneis, maquetas, constando tamén cunha pequena oficina para tarefas administrativas. Estamos ao voso dispor. Non esquezades chamar ou escribir para reservar praza nas actividades e seguirnos nas redes sociais. Moitas grazas e feliz día da Rede Natura.